A presentación de hoxe do libro CD-DVD é un proxecto musical de Antón Seoane, que foi madurando dende a inauguración da escultura da Volta dos Nove no 2005, entre 9 mortes e 9 ondas de vida para ofrecernos esta obra musical. O que vou a decir é nada máis que un minuto para referirme ao que foi a creación colectiva do CD, do DVD e do libro que hoxe presentamos. A única finalidade desta obra é tentar plasmar, porque é difícil plasmar nun pequeno obxecto como este, o arrepío, horror da Volta dos Nove. Pero, bueno, nos tentámoslo. Semella un esforzo humilde, pequeno, é un libriño pequeno, ocupa moi pouco, pero todos os que intervimos neste proxecto, baixo, digamos, guiados polo pulo do Instituto de Estudios Miñoranos, pensamos que dentro do que é o mundo cultural en galego é o esforzo multidisciplinar, estou seguro, máis importante que se ten levado adiante na Galicia de hoxe en día, un esforzo dende a base. E que de algún xeito é unha testemunha, un paradigma do que foi a represión franquista na Galicia do ano 36. Están fotógrafos, pintores, poetas, músicos, técnicos, moitísima xente anónima proxectando luz, vida e presente sobre o que era morte, en algún caso esquecemento. E xa para rematar, decir que obviamente un produto cultural así o que non pretende é gustar. O termo gustar, o verbo gustar nestes casos é un termo lírico casi que obsceno. O único que pretende, o único que nos pretendemos foi, dentro da nosa posibilidade, crear un tempo, un espacio, un instante no que poder lembrar e cicais conmovernos. Dos nosos soños chora, esbajulla, esbajulla, esbajulla de todos, mais timar, ti arrualla se queres, pero non chores. Non convén chorar máis. Moitas grazas. Ben, eu agora vou a ir nomeando un por un as 9 persoas asasinadas aquel 16 de outubro de 1936. Entón, pois bueno, un familiar vai subir porque se lle vai a entregar o libro CD-DVD. Máis que decir que moitas gracias a todos, foi un esforzo grande no cal houve momentos mellores e peores, como en todo. Aproximadamente, xa o dixo Ana, colaboraron en isto desinteresadamente todos, sobre 50 persoas. Creo que fixemos un traballo ben feito. Nada máis, gracias, e agora... Porque temos que recoñecer que nós somos precisamente unha continuación do que eles e elas quixeron para o noso país. E non podemos esquecelos porque, como decía Castelao, tanta dor non se pode pagar coa resignación, senón que tanta dor merece agora precisamente o recoñecemento dos seus nomes e tamén o coñecemento da nosa historia, porque é un compromiso con eles, mas tamén un compromiso coa xente que virá despois e que ten que coñecer, como non, o noso pasado. Moitas grazas. Así rematamos o acto. Antes de proxectar o DVD, darvos as grazas de todo corazón, familiares
e amigos da Volta dos 9. Nada máis, moitas grazas.